Nos adentramos en rincones que solo sus moradores conocen. Descubrimos la riqueza natural y artística. Desvelamos secretos de una tierra y de sus gentes. Conocemos las aldeas de la comarca de la mano de sus vecinos, que compartirán su manera de vida, tradiciones, historia. En Valdeorras, pueblo a pueblo, hacemos parada en Santa Cruz, una aldea nacida entre laderas de viñedos heroicos, heredera de una antigua riqueza ligada a la tierra y unida desde siempre al símbolo que le da nombre, la Santa Cruz. En Valdeorras, pueblo a pueblo, seguimos nuestro recorrido. Esta vez nos dirigimos a Santa Cruz, situada a ambos lados de la carretera OU 533 que une a Rúa y a Gudiña. Llegamos a Santa Cruz, entre viñedos que van tomando los colores del otoño, amarillos, ocres, granates. A los pies del castro de Osouto, regada por el río Vivei y el arroyo de San Bernabé, se encuentra la parroquia de Santa Cruz, en Obolo. Sobre el arroyo se levantan 3 puentes, el histórico de 1781 y los otros 2 que acompañan la antigua carretera y la actual. En la margen izquierda de San Bernabé se encontraban el molino y la vieja chocolatería. En la derecha, el núcleo de Santa Cruz se extiende entre laderas de viñedos heroicos. La chocolateira está aí abaixo, mira. En frente ese hueco por aí abaixo está a chocolateira pegada ali ao rigueiro. E aí collía auga porque ten un pozo grande e aí almacenaba o pozo. Entonces collía auga e funcionaba a turbina, que tiña turbina e todo. Esa chocolateira fixera o abuelo do Carlos. Do Carlos? No, do Carlos do Cortizo. Sí, do Cortizo. E claro, puxose enfermo. E ao puxose enfermo, Adiós. xa non volveu a funcionar, xa non traballaba. Pero ainda fixeron caramelos nela. Caramelo? Caramelos. A abuela del e a mãe dela. Ainda fixeron caramelos ali abaixo. E onde está a chocolateira, viña unha pequena presa que guiaba auga pro tanque que tiña a chocolateira, porque aí abaixo eran huertas todas, e sí. Da chocolateira había 3 ou 4 travesas de huerto. La aldea fue durante mucho tiempo paso obligado para los peregrinos que viajaban hacia el santuario de As Ermitas, escondido en el fondo del valle. Al fondo del pueblo, camino de los viñedos de la Falcueira, se sitúa la iglesia parroquial. Construida en granito, destaca su altar mayor presidido por una gran cruz del Santo Cristo, flanqueada por el Sagrado Corazón y la Virgen del Perpetuo Socorro. En las naves laterales se encuentran San José y un busto del Cristo de Limpias, y al otro lado la Sagrada Familia y la Inmaculada Concepción. Mira, o Cristo que está aí, póñese por aquí. Este teñe unha cara preciosa, póñese máis abaixo aquí. E o Cristo de Limpias. E aquela... A Inmaculada. Mire, que bonito. Esa é preciosa. E aquela é a Sagrada Familia. O de abaixo. Un San Antonio se alza en uno de los pilares y la pila bautismal, muy bien conservada, merece también una mirada. Este mire o dibujo que ten. Mire, o Vía Crucis tamén é moi bonito. Ve? Mire, está aí restaurado tamén, e é moi bonito. Este pano tan bonito? Mire que bonito é precioso. Pero fíjese ben que está todo a la mano, todo a mão. Que non fixo? Eu. Usted? Sí, todo fixen eu. Mire, isto mismo está todo con vainica ciega, pero aí non entrou nada. É precioso, ese ten un traballo que é moi lindo. Bueno, teño máis tamén, pero agora... Mira, ese é a Virgen, debe ser a Virgen de Fátima. Ver que ten eso tamén está moi bonito. Eso xa estaba na iglesia, sí, ese retablo, sí. Bueno, renovouse, sí. O sea, tamén se reformou, pero... Bueno, pero da parte de atrás non, a parte de atrás é de... Sí, o de atrás non lle tocaron.
Despois ten este Santo Cristo, a mí me dice que ten muchísimo mérito, non sei. A casa que está pegada ali á iglesia, que é do José Luis, e estuveron parando jesuítas ou frailes ou non sei o que foi. A máis te vai por aí, se te se fija, xo verá como están as portas con cerco. Pois aí estuveron parando os jesuítas. A parte cando fixeron a iglesia, pois ainda os había aí. E depois xa non sei que pasou, marcharon, non sei que, e xa non volveron. Aquí o que había era moita viña, non? Moito viño. Aquí era moito, sí, aquí é moito viña. Usted pasa aí ahora mesmo, ao pasar o pueblo, mira usted hacia Chandoiro, todo verá usted bancales, todos bancales. Pois esa chamamos ya a Falcoeira. E aí era onde se cosechaba o bon viño de Santa Cruz, que cando se vindimaba, menos de 14 grados non tiña. Iso ya, e no Cristo xa había viño novo. Non é porque o diga eu, pero é o mellor pueblo do ayuntamiento do Bolo, porque tiña moito terreno para sembrar, para cosechar, para todo. Ana, que máis cousiñas hai aquí en Santa Cruz? Que máis cousas hai aquí? Viño, hai hortas, hai... Bueno, e con horta cosechábase, mire, desde aí, desde a presa esa, hasta lá embaixo por debaixo, hasta cerca, hasta por debaixo da iglesia, todos eran hortas. Por debaixo da iglesia hai unha horta magnífica. Nas travesas grandes. Esa horta era dos señores, dos Baltasares. E esa horta está comprada, menos a travesa do fondo, ainda sigo propietario con ela. Todo isto que lle estou dicindo, desde aquí hasta o fondo do pueblo, era deles. Todo. A mitad do terreno, dos terrenos que hai en Santa Cruz, a mitad, era todo deles. E claro, pois era a xente, pois, iban a traballar para eles, e claro, non pagaban, facían os traballos, porque como eran os ricos de Santa Cruz, pois non pagaban nada. E claro, a xente, como había tanta miseria, moita xente iba a comer, non iba a traballar, entende? Todas as viñas tiñan bodegas, con lagares. Todas, antes todas. Porque aquí antes había moita viñedo e moita viña que chamamos os montañeses da montaña. De Catrenode, de Castromarigo, de Castromao, de Santa Cristina, de San Lorenzo. E claro, pois foronse perdendo todas. Ahora mesmo foronse perdendo. A única que se conserva é a viña esa da viuda, e a outra que está pola parte de arriba, onde está a plantación esa de Godello. Entonces, aquí en Santa Cruz non hai bodegas, están todas nas viñas? Das viñas non hai ninguna. Pero antes estaban todas. Antes todas, e todas tiñan lagar. Todas. E ahora xa non queda ninguna? Que va? Que va? Que pena. Nada. E no Brau non se conservaba aí o viño, tiñan que leválo para covas. Levábano para casa. E aí cocíano. No lagar. E aí cocíano. Depois, cando estaba cocido, marchaban co viño para arriba. E aí, pois, íbase co pota a facer aguardiente. Por todas as bodegas, cuántas noites eu pasei nas bodegas? Bueno, noites non, pero hasta as 2 ou as 3 da mañá. Si, home, había que esperar a que salida, non? O pote. Non. Estábamos ali charlando co que andaba co pote, íbamos varios, estábamos aí, como íbamos ao quente, pois estábamos ali charlando, eso, e cando nos parecía, viñámonos para casa, para a cama. Todo o mundo facía aguardiente aquí, porque era un pueblo dos mellores do ayuntamiento por eso, porque en Santa Cruz había 2 rabaños de ovellas grandes e un rabaño de cabras. Todo o mundo tiña ganado. Este é o pueblo, é o máis rico do ayuntamiento do Bolo, por iso xa o dixen antes.
porque ten moito terreno. Entón, hasta lá arriba está o cruz dos camiños, todos, e ainda para arriba dos camiños. Hai o terreno que hai que é de Santa Cruz. Mira, antes en Santa Cruz había moita xente que facíamos a seitura. Eu cando tiña 15 anos, por exemplo, iba co meu pai e ca miña mai e levábamos xente a facer a seitura. Eu era pequena, que neso, pero como era pequena, pero xa iba. E xa tiña que, porque naqueles tempos tiñamos o trigo, tiñamos cebada, tiñamos pan, tiñamos moitas cousas. Había a seitura, había a recollida de bullotes, había a recollida de viño, había a recollida de moitas cousas. Era do que se vivía antes, que antes non había naide que marchara do pueblo. Solo no meu barrio había máis xente que hoxe en todo o pueblo. E ben máis, o barrio da Porcela. Había máis xente que agora xente do pueblo, porque hoxe, de a carretera para baixo, somos solo 8 veciños. A carretera estaba toda chea de negocios, toda, desde unha punta a outra, toda chea de negocios. Había silleiro, había xamoneiros, había unha chocolateira, había zapatería, había dos médicos, había veterinario, había cura, había de todo. E que había aí unha ferretería. Había ali un señor que tiña telas, outro que tiña xamois, outro que tiña outro de ultramarinos. Ali dos bares había, un abaixo e outro arriba. E despois estaba o do Laurentino, e despois estaba o Ferreiro, o señor David. E o cuartel da Guardia Civil. E o Ayuntamiento, tamén estuve aquí o Ayuntamiento. Antes había moita xente que andaba, porque no ano 40, cando se acabou a guerra, había moita xente, por exemplo, a miña mai, e casi todos os do pueblo, casi todas as familias iban, que lle chamaban a quincalla. A quincalla era, por exemplo, as cousas que levaba. Levaba puntillas, levaba imperdibles, agullas, cousas todas desas, para cambio de pan. E unha vez, chegaron aí, porque iba a miña mai en paz descanse, e a miña irmá iba con ela, e iban polos chairos de San Miguel, porque tiñan que vir, que non as viran os guardias, se non quitaban o pan. Entonces chegou aí arriba e dicelle, mamá, por onde vamos? Que por aquí nin pasou Dios nin mandou criado. Dixo ela, e dixo, cálate filla, cálate, que vamos a chegar. Entonces chegaron e viron os guardias e tuveron que dar a volta para San Miguel e deixar que pasara un tempo para non que non lle quitaran a quincalla. Estamos falando de San Miguel de Bidueira. San Miguel de aquí de Bidueira, sí, San Miguel de Bidueira. Salimos que agora hai moita soberbia. Agora hai moita soberbia. E fame non pasamos. Fame non pasamos naqueles tempos. Algún así. Non, había moita xente, pero bueno, outra non. Non pasamos fame. Fartura non, pero non pasaron fame, non. Junto a la OU 533 se eleva la gran cruz de hormigón del Mirador de Santa Cruz, visible desde cualquier punto. El sendero que asciende hasta ella sorprende con piedras pintadas, esculturas recicladas y mensajes creados por un vecino, Manuel González. Hai moito que morreu. Como se chamaba? Non recordo, pero a mellor ten razón o Pedro. A mellor pode facer xa ordejadas, non? É moi reciente. Pero tamén xa levaba tempo sin vir. Pois a mellor... A verdad, cuidaba todo isto, vamos. Tiña papel, tiña de todo. El vivía pola cruz. O home que o levou o protagonismo da cruz esa foi un que xa morreu, que vivía en Madrid. Tiña ese entusiasmo de facer unha cruz aí, porque era moi religioso. Fixeron varios, foi o meu consogro, foi o meu irmão, foi o Chucho, foron moitas personas. O Lorenzo, e pasaron o cemento, por foron por aí arriba, levaron o cemento, e levaron a areia, levaron tudo, e foi cando o fixeron. E despois, xa dunha vez que o tiña feito, el fixo
polo camiño, pola pista que vai para arriba, fixo un camiño para subir para arriba, e depois puñella nombres ás cousas. Había un cacho de terreno que é da miña muller, e había dúas pedras, e facía como unha cueva. E aí puxelle a cueva do tío Tom. Sí. E el, pois eso, xa digo, empezou a facer e depois ves que sempre estaba aí adiante a bandera de Galicia, todo eso. Eso facía el. Eso todo fixo el, o Manolo, chamábanlle Manolo. O camiño está ben limpio. Temos zonas de descanso. Para a naturaleza. Qué bueno, no te rindas, sube. Sí, sí. Eso tamén, Hay pueblos en Galicia que no son ni aldeas, son belenes vivientes para que tú los veas. Qué bonito. Mes, agora xa empezamos a ter a lechuza. ¿Cuál era la lechuza? Ah, esta que decía Pedro. No, despois hai unha cova que nos desviamos do camiño, que creo que está arriba, que é como unha mini cueva que é a que chamaba a cova de Tom. Ves, é aquí. Se queremos ir á cova, unha cara, así. Ves, ainda nos indica Ajá. o madroño, a cabaña para aquí. Temos ir por aquí. Está aí ao lado, Sí. Oh, qué bonita. Entremos aí. Ainda se mantén, Ves? A xente que lle guste. Aquí estaba repetido antiguamente. Esta é unha das vistas panorámicas que temos. E é espectacular da cruz. Sabes? Wow. Aquí xa empezamos a ter a vista. A 660 metros de altura, el mirador ofrece una panorámica grandiosa sobre el Valle del Vivei y las tierras de Obolo. Se traballou aquí Manolo, Cada ano tiña unha novedade, Wow. Temos asientos, tranquilo. Temos os asientos. ¡Buah! Por aí foi por donde estuve eu a mañá. Sí, sí, desde aquí veise. Estuvera máis limpo rindo, sería mellor. Tiñan de todo, tiñan tiendas, tiñan bares. Se non recordo mal era Buxán, Santa Cruz e Celavente por habitantes e por casas, por número de casas dos pueblos máis habitados do concello do Bolo. E bueno, gracias ao Castelo o concello foi para lá, senón quen diría, o mellor onde está o concello do Bolo. Para min Santa Cruz ten moita vida, tuvo moita vida. De feito, agora eu creo que co tema do viñedo ainda está recuperando moito do que ten. Todo que a montaña que vemos, veise que son como bancais, non? E bueno, e está toda de fronte. Sí. Esos son todo bancais. Todo estaba traballado. Pero hasta ali, hasta o pico aquel, Sí. As viñas eran traballadas durante todo o ano. Claro. E había alguén na familia que se dedicaba única e exclusivamente a traballar a viña. E era así. E era camiño de burros, porque tú dime tú por onde pasa ali os carros. Todo era traballado a mão. Eso, de outra maneira, nada. En Santa Cruz se celebran con devoción la Santa Cruz y el Corpus. También el Magosto y la fiesta de los almendros cada 21 de agosto.
porque aquí, como dicen sus vecinos, siempre han sido y siguen siendo muy festeiros. Bendizos das manciñeiras, podres cañotas furadas, fogar das vermes alemañas, lume das santas compañas. Era moi festeiro. Sí, Traíamos unha charanga que había por aquí ya temos o corazón joven que é o que conta. Hombre, cando foi no Santiago fixemos unha non festa terás un tamén no vídeo pueblo. deses? Fixemos de todo, agora recuperamos. No Santiago facemos unha reunión. No Reis facemos venos reyes por aí e tamén imos á escuela que ali é onde temos o local para facer as cousas. Onde teñen a escuela? É abaixo, no medio do pueblo. Facemos unha reunión ali, facemos chocolate, facemos roscón e ali cando ven os reyes ali o temos. Despois facemos a festa a do Brau, a do Santiago e a do Almendrao. Tamén fain os almendraos, ao salir da misa faise un aperitivo, despois faise unha comida o sábado antes, para todo o pueblo. Hai moitos, somos ao menos 80. A cousa que agora temos que renovala. A ver se ven algo por aí que nos renove os anos. Dejamos atrás las voces de sus gentes, los caminos entre viñedos, las fuentes que refrescan el paso y las laderas que guardan siglos de esfuerzo. Nos alejamos de sus puentes, de la cruz que vigila el valle desde lo alto. Y con cada paso, Santa Cruz queda atrás, pero nunca se pierde, porque permanece grabada en la memoria como un lugar donde la historia, la fe y la montaña laten al unísono. Nos llevamos recuerdos y hospitalidad, el calor de un pueblo que sabe mantener viva su historia. Gracias a los vecinos de Santa Cruz por abrirnos sus puertas. Nos vemos en la próxima parada de Valdeorras, pueblo a pueblo. Salud y suerte para todos. ¡Viva Santa Cruz! ¡Viva!